Isto é Galego, unha produción de Quack FM de libre distribución realizada baixo a licenza Creative Commons. Como? Creative Commons. Ah, iso. Benvidos e benvidas a Infiltrados, onde desenmascaramos esas palabras que por homófonas, é dicir, por soar igual ou moi semellante tanto en galego como en castelán, nos poden levar a confusión sobre o seu significado. Os nosos infiltrados de hoxe son soño, axuntamento e escaleira. Comecemos pola palabra soño. En galego, refírese a aquelas imaxes oníricas que fabrica o noso machín mentres dormimos e que tantas veces percibimos como se fosen reais. De soños sabía moito aquel Dr. Freud, que escribiu ese libro tan interesante chamado A Interpretación dos Soños. Tamén a palabra soño pode referirse a aquilo que un desexa moito. Por exemplo, o seu soño era chegar a ser xogador de fútbol. Nestes supostos, está ben usada a palabra soño, pero atención o detalle, porque se nos referimos á sensación ou necesidade de dormir ou ao período de tempo durante o que dormimos, non debemos utilizar a palabra soño, senón sono. É dicir, se non descansas as horas necesarias, é probable que teñas sono pola mañá. E aínda que nestes tempos é case un soño poder dormir 8 horas, é moi recomendable adicar o tempo suficiente ao sono. Para algúns, o seu soño non é chegar a futbolista, senón alcalde. Sabemos que son os máximos representantes desas corporacións municipais coñecidas en galego como a concellos. E que non se debe confundir con axuntamento, palabra que designa o acto e efecto de axuntar ou axuntarse persoas ou cousas. Ou sexa, que non é o mesmo dicir que o alcalde e a concelleira reuníronse no concello que dicir que reuníronse en axuntamento. Non é ni parecido, porque no primeiro caso, a nova aparecería na sección de política local, mentres que no segundo a atoparíamos como pouco nas páxinas de chismes. Outro caso o temos na palabra escaleira, que dá pé a moitas confusións por mor de que en castelán se utiliza escalera para denominar dúas cousas distintas. En cambio, en galego somos moito máis precisos e chamamos escaleira a construcción que nos permite subir dunha planta a outra dentro dun edificio. Porén, para ese outro elemento portátil que utilizamos cando queremos cambiar unha bombilla, utilizamos a palabra escada. Por exemplo, non é moi agradable ter que subir a un 16º piso polas escaleiras e moito menos se vas carregando cunha escada. Nese caso, é máis que desexable ter a man un ascensor. Con isto rematamos, desexando a toda a nosa audiencia que sexan felices e que se cumpran todos os seus soños. A outra historia de Galicia. O latín aséntase en Galaecia. Estamos nos tempos da gloria de Roma. Os romanos están aquí e acolá. Mandan onde queren e gobernan onde están. Entrementres, na Galaecia, aséntanse aproveitando o baixo prezo do solo. Familias enteiras de romanos trasládanse ás fermosas terras do noroeste de Hispania, atraídos polo verde e a tranquilidade. Podémolo considerar o primeiro vestixio de turismo. Pais, nais, fillos, avoas e sogros collen a maleta e emprenden o camiño ata as nosas terras, traendo consigo seu latín, que pouco a pouco e paulatinamente irá adquirindo o pobo galego como seu, depurándoo e transformando noutra lingua diferente. Mas os galegos somos remisos aos cambios. A teimudos non hai que nos gañe, e non tragamos así como así co latín. De fora virán e a túa lingua cambiarán. Falamos dos primeiros séculos despois de Cristo. Pero, por raro que poida parecer, os romanos non só trouxeron a semente da que logo florecería o galego. Tamén trouxeron novas vías de comunicación e novas formas de organizar a propiedade. Os vellos castros perderon a súa utilidade e Galaecia viviría o primeiro boom inmobiliario da historia. Estradas por aquí, casas por alá, expropiacións de terreos por prezos máis que baixos, os construtores forrábanse, os galegos aceitábanse a nova situación.
Tamén aproveitaron os nosos recursos, extraendo das entrañas de Galaecia o mineral e, en especial, o ouro. Facían enormes buratos nas montañas, moi posiblemente a cabezadas, e extraían o ouro que moitos venderían no comercio negro, cartos que logo non declararían o fisco. A economía sumerxida tamén existía naquela época. No referente ao idioma, o latín misturábase coa lingua autóctona, o que ocasionaba graves problemas de comunicación. ¡Vai coller un par de tubérculos! ¿O qué? ¡Patacas, oh, patacas! Pero si aínda non se descubriron. ¡Vaites! Pois se non se descubriron aínda, pois non vayas. En a mentres, os galegos tentaban convencer os convidados. Como anfitrións, adaptáronse aos seus costumes, aínda que os romanos foron moi respectuosos coa cultura prerromana que alí xa existía. Mais o futuro depararía novas colonizacións e os romanos acabaríaselles o chollo. Benvidos e benvidas a Isto como era. Benvidos, benvidas, pero veña, bule, que quero ir ao cinema a ver un longametraxe de animación. Quererás dicir unha longametraxe de animación. E se che parece, xa que acabas de cometer un erro, imos falar del. Vaya, tes razón, pero eu xa rera xa sei. Todos los substantivos rematados en axe son femininos. Agas, traxe, garaxe, paxe e personaxe. Certo, pois a ver se tes máis coidado e a próxima vez non te trabucas. Ademais, sabes ben a regra, pero sabes que o caso da palabra personaxe é especial? E logo por qué? Pois fíxate, o rei é un personaxe, pero a raíña é unha personaxe. Co cal, se estamos falando dunha personaxe feminina, a palabra personaxe será feminina. Ah, pois mira, nunca pensara niso. En fin, marcho, que comeza a longametraxe. E chego tarde ao cine, ou se di cinema? É igual, cine e cinema pódense empregar indistintamente. Aínda que se soe utilizar máis a palabra cine para falar da sala onde se proxecta unha película, e de cinema para falar da séptima arte. Dende logo, estás feito todo un personaxe, deca! Boas, benvidos e benvidas a Adiviña, o lugar de Quack FM onde non é unha muller con cartas a que che fala, nin un home cunha bola de cristal. Adiviña é o lugar onde aprendes cousas sobre o teu vocabulario. Comezamos! Pode mover as cousas como se tivese poderes na mente ou algo así. O hai libre e o hai que non é libre, pero ese que non é libre non se ve. Sí, e tamén se pode estar nel, que é como non se sabe o que vai pasar. E os de química din, entre outras cousas. Como os carteiros, que sempre chaman dúas veces. E a min, cando fa iso, pois... chego ao cole con pelo revolto. Sí, eu tamén. Imos ver. Move cousas. Como, por exemplo, o pelo dos pícaros. Moi ben, tomaches nota? A seguinte pista di: hai moitas palabras derivadas ou compostas da nosa palabra secreta nesta frase que ides escoitar agora. Daremos coa nosa palabra agochada nela. Naquela ponte aérea, o aeronauta utilizou a súa aeronave dun xeito moi aerodinámico para non chocar contra o aerólito que viña cara a el tan directamente como un aerosol a pel dun turista. Claro que sí. Atopastes a súa etimoloxía. A nosa palabra ven do latín aer aeris, e esta da forma antiga do verbo grego ero, que indica movemento cara arriba, levantar, erguer.
atopamos esta palabra nas obras de Homero e Hesíodo, co significado de néboa, nube, especialmente os vapores que ascenden pola Terra e se balancean en capas inferiores da atmosfera, ou como espazo onde están as nubes. Efectivamente, estamos a falar do ar. Mestura que, constituída por oxígeno, nitróxeno e outros gases a máis de vapor de auga, forma a atmosfera da Terra. O ar que leva as bonitas ondas radiofónicas ata a túa casa. Xoguemos agora cos sinónimos. Sinónimo de ar. Vento. Efectivamente, o ar en movemento. Un punto. Sinónimo de ar. Aire. Efectivamente. ¡Dos puntos! Sinónimo de ar. Airear. Non, airear non é sinónimo nin sustantivo, senón verbo. Poñer a algo a acción do ar. Total. ¡Dos puntos! Isto dos sinónimos lembroume algo moi interesante. O poema de Rosalía de Castro, no que podemos atopar un sinónimo da palabra de hoxe, ar. Airiños, airiños, aires, airiños da miña terra. Airiños, airiños, aires, airiños, leváime a ela. Sin ela vivir non podo, non podo vivir contenta. Que donde queira que vaya, crobeme unha sombra espesa. Lembra, isto é galego. Ata o próximo capítulo de Adiviña. Ata aquí este novo capítulo de Isto é galego. No próximo, máis e mellor. Bueno, se cadra. Como que se cadra? Se cadra, se cadra. Sempre din dos galegos que somos indecisos, que non nos decidimos. Home, se cadra. É que depende. É de que vai depender? Pois, é porque dices.